Ben, boas, vamos a intentar resolver a dúbida. Entón, primeiro voume cargar o arquivo de inicio e vou dicirlle arquivo importar e vou importar un SVG para, pois, bueno, no escritorio teño por aquí imaxes, unha imaxe está moi pequerrechiña do que é o logotipo do centro no que traballo. Vou no traer por aquí, vou no seleccionar, fai dous camiños, vale? Vou nos mover con G. E despois, se te fixas, por como fixen o SVG, a orixe está aquí, é moi incómodo, entón o que vou a facer é pasar a modo edición, seleccionar un dos nodos, facer unha adherencia, curva adherir o cursor 3D ao seleccionado, e agora paso a modo obxecto e vou dicir, por exemplo, en obxecto, definir orixen, a orixen ao cursor 3D, vale? Vou escalar este obxecto, por exemplo, podo escalar, vamos a facelo dende aquí, vou no escalar, pois, 50, vale? 50 por 50 por 50, pero vou nos facer os dous a vez, vale? Entón, control Z, ok. Ben, collo os dous, de feito penso que podo facer un unir xa. Obxecto, unir, vale, entón, o cursor 3D xa o porei no seu sitio, que se me moveu, vale, entón, o que vou a facer agora é escalar este obxecto, Z, pois a verdade é que non ten sentido. Voulle dar un pouquiño de extrusión, pois vamos a darlle a cousa, vale, vai bastante ben, temos aí o obxecto extruído. Agora vou agregar unha malla de tipo cubo, ese cubo vámoslo a escalar, escalamos agora un pouquiño así, vale, e poñémonos nunha das vistas, vou no escalar no eixo Z, vale, e vamos a movelo no eixo Z para que faga, pois, máis ou menos unha base do que vai a ser, pois, unha chapa, un chaveiro ou o que sexa. Vale, agora vamos coa dúbida. Se eu agora collo o obxecto, o obxecto feito con extrusión dunha BC e collemos o cubo e lle dou agora un obxecto unir, un join, pois resulta que me dice que non hai unha malla que poda unir, pois claro, porque aquí o logotipo non é unha malla, sigue sendo unha BC que poderíamos aínda modificar os seus parámetros, de acordo? Entón, que imos facer? Imos a coller esta BC, este obxecto xerado cunha BC, e imos convertilo nunha malla. Pois como? Moi sinxelo. Obxecto convertir a malla. Vale, moi ben. Se agora paso a modo edición, fíxate como a configuración do obxecto cambiou completamente. Xa non é unha BC, xa non a podo modificar, e o que fixo o programa foi reconstruir o obxecto como se fose unha malla. A min recordame un pouquiño tamén as liñas que fai a impresora 3D cando está a traballar. Vale, non sei se ten moitísimo que ver. Incluso o que podemos facer tamén é pulir un pouquiño por se temos algún problema cos vértices, entón vamos a coller os vértices e podemos mirar de eliminar duplicados. De acordo, se vexo por aquí por onde estaba. Vale. Non atopo, non pasa nada, vale. Collo o obxecto agora, que xa non é unha BC, collo o cubo e lle vou a dar agora un control join, un obxecto unir, e agora mesmo pois os dous obxectos xa son o mesmo obxecto, que penso que era eso que querías no teu exercizo, vale. A maiores, bueno, pois imagínate que aquí queremos crear un buraco para unilo cun donus aquí e pois, por exemplo, agregar unha malla de tipo toro, vamos a movela G no eixo I, vale, esta malla tamén a vou a poñer de outro xeito, vale, G no eixo Z,
Vale, así me vale. E, por exemplo, agora o que podo facer é escalala no eixo Z tamén, queda un pouquiño máis aplanado, vale? Control 1 para ver que no eixo Z, vale, agora xa estaría. Collo os dous e lle digo outra vez obxecto unir. Vale, xa tería, bueno, non sei se é un candado, un colgarexo ou o que é. Espero que ata dúbida estea resolta unha aperta. Veña.